porque temos un panorama moi negro por diante, moi negro, e necesitamos implicación real das administracións. Como sempre insisto, non queremos chupar do bote, non queremos vivir de subvencións, porque iso é pan para hoxe, fame para mañán. O subvencionismo é algo negativo, pero estamos nunha situación que non hai marisco, todo o marisco morreu, como digo sempre, non hai berberecho nin para facer unha empanada, podenmo crer. Pódese dicir máis alto, pero non máis claro. E aínda así as mariscadoras decidiron facerse notar hoxe en Pontevedra nunha multitudinaria manifestación das rías de Pontevedra, Arousa e Vigo. A situación é mala porque non hai ningunha semilla, queremos, claro, que nos axuden con semilla e estamos facendo traballos de regeneración e tamén estamos sin cobrar, e claro, ir a traballar sin gañar é moi duro. O conselleiro pediunos paciencia, as administracións pedironnos paciencia, pero é imposible ter paciencia ante este panorama, e sabendo o que hai por diante, que as ameixas non medran nun día, o berberecho non medra nun día. A mortaldade masiva do marisco que se produciu nos meses de outubro e novembro deixou o marisqueo en xaque. O sector leva dende xaneiro sen ir ao mar despois de solicitar un cese de actividade, que queren prolongar ata o mes de xullo. Despois tenemos que volver ao marisqueo a arrasar o que queda, que será as migallas das migallas das migallas. Iremos a unhas cotas mínimas que non darán para nada. Non estamos pedindo ser millonarios, non estamos pedindo ser marqueses de... Pedimos vivir dignamente e ter un sustento que asegurado, é dicir, poder ter unha vida digna, nada máis. Denuncian que o sector está nunha situación límite, por iso saíron á rúa para reclamar á Xunta e ao Goberno do Estado que traballen de xeito coordinado na toma de medidas. Piden un plan para rexenerar as rías e que se flexibilicen os pagos á Seguridade Social cando non haxa actividade. Que se reúnan e que se senten as administracións, tanto a Xunta como o Goberno Central, que teña as competencias, para poder rexenerar as rías e que nos axuden. Se non estamos cobrando un peso, como temos que seguir pagando a Seguridade Social? É un imposible. Xa non pedimos que nos quiten a cuota inteira, sino que nos lo flexibilicen ou busquen unha fórmula. Unha situación que leva a moitos a deixar de traballar no marisqueo ante un futuro cada vez máis incerto.